Querido Ángel, benvido, como estás? Pois, bueno, moi ben, un pouquiño gangoso, que llevo un pouquiño frío estes gripazos de verán, pero, bueno, Todo ben, con ganas. o ben que se pode agora mesmo e con moitas ganas, sí. Pois mira, o escenario está por ali, toda a sorte do mundo Moitas gracias. e disfruto. Gracias. A min esta cara sóname de algo. Hola, boas, que tal? Hola. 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 A min, non sei, pero soname moito, Soname moito este rapaz, non sei se terás algo de experiencia no mundo da música. Un pouquiño. Un pouquiño, Un non? pouquiño, sí. Estive na Liga dos Cantantes na sexta edición e, bueno, tive a grandísima fortuna de gañala. Pues, Ángel, o que estás repetindo un pouco, ¿no? Porque aquí estamos buscando novos talentos. Bueno, eu tampouco penso que sexa tan coñecido. Penso que sí que evidentemente hai xente que xa empezame a recoñecer pola rúa. Pero bueno, Pero eso é bonito. Mira, que nos vas a cantar? pois quería empezar con Lela. Pues, Lela, Encántanos, Lela, pero ven todo o mundo con Lela xa nos satura un pouco a Por canción. Sí, favor, a proposta en galego sempre Outro suele tema, ser Lela. outro tema non tes, Ángel, para cantarnos. Teño un, pero non estou de todo confidente, porque estou un pouquiño así, que me veñen... bueno, teño que modular demasiado e... Vale. Bueno, Vamos a confiar en ti e fai Lela, se te apetece. Claro que sí. Adiante, entón. Lela, lela, leliña, porque eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compaixón de min. Sen ti non podo, sen ti non podo vivir. E agora vai bonito. cantar a canción que de verdade quería cantar, non? Era... Ai, non ibas cantar Lela. Que iba a cantar Lela e agora tráenos outra con música, cale? Maníaca, de Abraham Mateo. Ella no sale sino con la pulsera VIP. Todos la miran pero solo tiene ojos para mí. Por el día va a la una y por la noche a la disco. Suda cada gota de alcohol de San Francisco. Y aunque no quiera siento que me domina. Cada paso en mi dosis de dopamina. En la pista tiene cara de asesina. Tiene flash dance como peli favorita. Tal dembow, también reggaetón. La tengo bailando en el suelo. Es maníaca, maníaca bailando. Y lo baila como nunca antes bailó. Es maníaca, maníaca bailando. Y lo baila como nunca antes bailó. Maníaca bailando. Y lo baila como nunca antes bailó. Es maníaca, maníaca bailando. Y lo baila como nunca antes bailó. O problema principal que vexo eu é que si entrases en recantos empezarías con vantaxe por enriba do resto. É dicir, porque ti xa eres unha persoa coñecida noutros programas de televisión de Galicia, xa fuxes o gañador da Liga dos Cantantes e comezaría con unha lixeira vantaxe por riba dos demais. O que saes aquí dicindo que estás gangoso, que estás enfermo, e a hora de cantar non se che nota absolutamente nada. De feito, agora iba a Míralo ti. cantar unha capela que non era Lela, non? El sigue querendo poñer chorreto, aí xa depende de ti. A ver, Era algo dunhas bolas. é algo dunhas bolas, sí. Bolas do dragón. É que non me acordo, agora mesmo. Ostras, podo coller o móvil? Podes, podes. É que de verdad que non me acordo. Estalo poñendo nunha situación comprometida, Manu. Bueno, pero Eres tamén ten a capacidade para enfrentarse ao reto. É exigente, Manu. Cando comezamos o casting hoxe, dixestes, me estás moi tranquilo, estás moi cansado. Tomou uno en serio, tomou uno a pé da letra. Isto é inédito, escoitando o Hola, tema. mamá. Ahora. Ok. Veña, va. A ver. Boa sorte. Venga, aí. Síntome atraído polo teu sorriso, co meu corazón inunda.
Escapemos xuntos, podes confiar en min, da mamá. Pois mira, por eso dicía eu que quería que cantase esta Si canción. hubiera empezado por ahí, Agora dame igual o estaríamos que dixen antes. Ai, dache igual. Dame igual. Tes alma de recanteiro, Ángel. completamente, Ángel, tes alma de recanteiro. Moita Ok. sorte. Podes ir a recantos inda que estiveras en Eurovisión, danos igual. Graciñas. Hasta logo. Sabedes que este é un programa de oportunidades. Eu penso que ya hai que dar a oportunidade tamén a outra xente, non? Sí que é certo que empezaría con bastante ventaxa, por xa se nota como se desenvolve cas cámaras, con todo, ten experiencia de varios programas,